Estamos agora con Disco Las Palmeras aquí no Festival do Leite. Contádenos un pouco, rapaces, cal é a vosa proposta, que pode ver o público? Bueno, pois vimos a tocar un pouco de rock, non sei, a pasárnoslo ben, a que todo o mundo se pase ben e a beber moita leite. Moi ben. Que vos parece así, recollendo o fío e falando de leite, esta iniciativa, un festival alrededor do leite con bandas do país? Bueno, nós somos de zona ademais leiteira, pois parecenos moi ben todo que sexa apoiar o sector, e máis pois con unha proposta pois que lúdica, que ten música, boa música, e aparte pois non sei, un marco incomparable, xa algo moi divertido, e pois moi ben, parecenos moi ben a proposta. Vale, dinos que son de zona leiteira, entón imos probar e ver canto saben. Teño 4 preguntas alrededor do sector leiteiro das vacas, así que a ver que nos contades. Primeira, empezo contigo. Cantos movementos de mandíbula pode facer unha vaca ao día? É que antes de vir aquí miramos un par de datos sobre a leite porque sabemos que isto iba a pasar, pero eso non o sei. Non sei, diría que 40. Sube. Pois 400. Joder, 200. Non sei, isto... Jamás acertarás, son 40.000. 40.000 movementos de mandíbula. Bueno, seguinte, a ver se tes ti máis sorte. En que década se inventou o brick de leite? Nos 80, 90, 70, 60. Ok, amigo, a la cuarta. Venga, pero sí. Foi no 64, sí. No, está ben, non quero tes outra ainda. Vale, cantas toneladas de esterco pode producir unha vaca ao ano? Por se quedas corto como antes, vou dicir que vai en toneladas. Toneladas de ester, a ver... 7 toneladas. 25 toneladas. 1000 toneladas de toneladas. Non sei. No. Son 10 toneladas, non hai país pa tanta merda. O sea, é imposible. Joder, dixe igual. No, imos ca última, que de verdadeiro ou falso. O sea, a ti toco cho fácil. É Johnny Supertoro o mellor semental de vaca frixoa galega? Verdadeiro ou falso? Por suposto. Por suposto, con ese nome non podía ser outra cousa. Pois moitas grazas, rapaces. Deixamos vos agora con a actuación de Disco Las Palmeras aquí no Festival do Leite.